O accésit foi para Xalima Loio, Deus o Bolo, e o autor Francisco Piñeiro González, de Cerro, que ten repetidas veces estado aquí connosco, repetidas veces recollendo premios, e hoxe, de novo, vai nos ler un anaco deste seu traballo. Ben, eu quixera confesar agora que nadie me oi que son un adicto a Paradela. A culpa teñena pois estes membros do xurado que a familia do homenaxeado, que sempre nos tratan con moito cariño e con moita fe. Recoñezo que este ano pasado pois o único traballo que escribí foi para Paradela, porque parecíame como un desprecio non escribir. Escribino, non contaba para nada colarme, para pasar desapercibido. Escribino en castelán, a primeira vez que escribí en castelán, pero tuve unha sorte que non colei, volveron a darme. A historia, eu vou a resumir moi brevemente, consiste en desarrollase en Cáceres, empeza a desarrollarse en Cáceres, no Val do Xálima, donde hai 3 povos que falan aínda unha reminiscencia do galego, que eles chaman mañego. E cal foi a miña sorpresa, que despois de avanzar na historia, empezar a estudiar, acabei en Paradela. Acabei en Paradela porque os cabaleiros de Santiago, que ainda que teñen disputa que si naceron en Cáceres ou naceron en Santa María de Loio, pois si repoblaron aquelas terras con xente daqui de Paradela. Eu simplemente vou lerlles un anaquiño moi pequeniño que está ao final, que é un poema moi cortiño, que dice: los hijos de Paradela en la provincia de Lugo, gente sin malas mañas, que siempre podrán decir con orgullo: sembramos la esencia gallega por todas las tierras de España.